Continúa o rastreo no foco de contagio de coronavirus que se iniciou en Beariz con 4 positivos. O Concello de San Amaro inicia a reparación de viais en Cristimil e no Cruceiro e instalará tamén a fibra óptica. Hoxe comeza o cine ao aire libre coa 9ª edición de Flores de Cine no Carballiño con Que fue de Baby Jane? Ola, que tal? Moi boa noite a todos. Continúa o rastreo do foco de contagio de coronavirus que se iniciou en Beariz con 4 contagios confirmados. Onte desmentíamos ese cuarto caso de coronavirus do foco de contagios que se iniciou a través dunha familia que viñera de México a Beariz, pero hoxe volvémolo a confirmar. Efectivamente, a raíz da proba positiva que se fixo a moza de Beariz cando foi a pasada semana o chúo por outra patoloxía, detectáronse 2 contagios máis na súa familia e este cuarto contagio, un home do Carballiño, que tamén ten relación con esta familia, aínda que non pertence a ela. Atópase tamén en seguimento domiciliario ou non ter síntomas de gravidade. O Centro de Saúde de Beariz segue a traballar en colaboración co Servizo de Epidemioloxía de Ourense no rastreo dos contactos desta familia para prescribir as probas PCR que sexan necesarias co obxectivo de limitar o risco de novas infeccións e tomando as medidas preventivas indicadas nos protocolos aplicables nesta situación. Que, digamos, eu de todos os xeitos, como chaman a responsabilidade ao sentido común, evitar todo tipo de alarmismo. Foi un caso que se nos plantexou en Beariz, que veu importado, xurdeu, digamos, unha familia que chegou, que gardou a cuarentena por non presentaban síntomas. E, bueno, pois, digamos, cunha visita ao hospital detectouse que unha das persoas, a máis xoven, pois, presentaba síntomas de COVID. Activouse o protocolo, membros, digamos, persoal sanitario da Xunta desprazouse ao domicilio particular a facer as probas pertinentes. Entón, agora o que se está facendo é un labor de control de criba de xente que pudera estar en contacto con eles no senso de que visitaran esa casa. Eu, pola información que teño, que onte me trasladaron da Xunta do Sergas, de momento todas as probas que se están facendo saíron negativas. Novas altas, sobre todo no foco de contagio no brote da Mariña, fan que baixe o número total de casos activos de coronavirus na comunidade galega. Hoxe temos 245, 17 menos. Deles, 183, con esas 17 baixas, son da provincia de Lugo e 4 son da provincia de Ourense. Mantense estable o número de positivos na nosa provincia. Deste total de pacientes, dos 245, un continúa na UCI, 6 continúan en unidades de hospitalización e 238 pasan a enfermidade no seu domicilio. Afortunadamente, mantemos ese número de falecementos xa dende hai máis dun mes en 619. Neste senso, Sanidade reitera que segue alerta actualizando todas as medidas e recomendacións e en vigilancia permanente. Ante calquera síntoma compatible coa infección, piden quedar na casa e evitar o contacto con outras persoas ata recibir instruccións dende os centros de saúde ou o PAC. Lembramos o teléfono de información o 900 400 116. A Xunta autoriza a partir de mañá a apertura dos centros de día. Na comarca do Carballiño aínda non o van a facer. En a do Ribeiro agardan facelo a vindeira semana. A Xunta de Galicia autorizou a apertura dos centros de día de maiores despois da pandemia e para persoas discapacitadas a partir de mañá, día 15 de xullo, sempre cando estes centros conten cun protocolo específico de reactivación aprobado pola correspondente área sanitaria. Na comarca do Carballiño non abrirá polo momento ningún destes centros e no Ribeiro o centro de Leiro prevé comezar a súa actividade a vindeira semana. A Xunta puxo en marcha un curso de formación para o persoal destes centros da mesma maneira que lles fará chegar
os equipos de protección individual para desenvolver a súa labor con seguridade. Algúns destes centros iniciaron o desde suyo a súa actividade de forma parcial para atención terapéutica individualizada. Os principais partidos da oposición levaban pedindo esta apertura en numerosas ocasións. O Concello de San Amaro inicia obras de reparación en viais de Cristimil e no cruceiro e tamén vai instalar a fibra óptica. O Concello de San Amaro comezou coa mellora e reparación de viais na zona de Cristimil e, ademais, aprobaron o proxecto de reparación de viais en San Amaro e o Cruceiro, que afectará as estradas que pasan fronte á farmacia e a Cruz de San Dulces, na parroquia do Cruceiro e nas Neves. O Concello tamén aprobou a mellora de camiños municipais para os espazos do Ferradal, unido coa Igrexa de Salamonde, o Souto ata Veiga, unido coa entrada de Gontán e a estrada que une Gontán ás Quintas. Dentro destas melloras tamén se efectou unha reparación das beiras rúas e a reposición de bancos en mal estado por outros novos. Por outra banda, o Concello está a levar a cabo o plan de despliegue dunha rede de acceso de nova xeración mediante fibra óptica en todo o Concello. A cal xa foi instalada no núcleo de San Amaro. Lles lembramos que hoxe abriuse o prazo para inscribirse no campamento gratuito de verán que programa o Concello do Carballiño para nenos e nenas de 4 a 12 anos con prazas limitadas e que se vai a desenvolver en 2 quendas, en xullo e en agosto. A Concellería de Benestar Social, Igualdade, Sanidade, Educación e Normalización Lingüística do Concello do Carballiño financia un campamento de verán para 80 participantes impartido pola empresa Mais Escola 21. É un servizo de balde dirixido a nenos empadroados no Concello e que teñan de 4 a 12 anos. Ofertanse diferentes actividades que permitirán aproveitar o tempo de lecer dunha forma educativa, divertida e saudable e, por suposto, respetando as actuais normativas de prevención necesarias fronte ao COVID-19. Habilitaránse 2 quendas, a primeira do 20 de xullo ao 7 de agosto e unha segunda do 10 de agosto ao 28 de agosto. Os interesados deberán recoller a folla de inscripción nos servizos sociais e presentala no rexistro municipal ou na sede electrónica do Concello ata este xoves día 16 de xullo. A asignación de plazas será por rigorosa orde de entrada en dito rexistro. E tamén continúa aberto o prazo de inscripción. De feito, quedan 48 prazas para os minicampamentos de verán que realiza a Xunta en distintos establecementos do Carballiño e da Pobra de Trives. Coñece Galicia é unha das principais novidades da campaña de verán, actividade dirixida a nenas e nenos entre 10 e 14 anos que poderán elexir entre 14 programas e instalacións diferentes de toda Galicia. Na actualidade quedan 48 prazas dispoñibles das ofertadas nos 2 minicampamentos que se van a desenvolver no Hotel O Xardín do Carballiño, centrado en actividades multiaventura e de inmersión e coñecemento do patrimonio natural e cultural, e no Hotel As Maceiras, na Pobra de Trives, dedicado a actividades de aventura e de coñecemento de paraxes naturais. O prazo para anotarse finalizará ata 3 días antes do inicio de cada actividade e quedan prazas dispoñibles nas quendas de xullo e agosto. O primeiro comeza o 20 de xullo. A reserva de prazas efectuarase a través do formulario electrónico de inscripción que estará disponible tamén na web de Xuventude. Todos os programas teñen un coste total de 125 euros por participante, con descontos do 50% para familias numerosas e monoparentais e do 25% para usuarios do Carné Xove. Hoxe comeza o cine ao aire libre coa 9ª edición de Flores de Cine no Carballiño.
Hoxe martes, mañá mércores e ata o xoves 16 de xullo no barrio de Flores e en horario de 10:30 da noite proxectaranse 3 filmes da man do Cineclub Carballiño. Compre recordar que as proxeccións cumprirán con todas as medidas necesarias para garantir a seguridade sanitaria, polo que pedimos tamén a colaboración da xente que asista co emprego de mascarilla e o mantemento da distancia social necesaria. Esta noite teremos todo un clásico, Que fue de Baby Jane, do ano 1962, unha das grandes películas dese ano, nominada aos Óscar, Globos de Ouro e premios BAFTA. Foi dirixida por Robert Aldrich e protagonizada polas grandes Bette Davis e Joan Crawford. Ricardo Paz, secretario do Cineclub do Carballiño, falounos das demais películas que se van a poder disfrutar esta semana. They never even released it in the United States. Feldman was very upset. He told me the company had a very bad year and they couldn't afford... No, they didn't. They had a great year. They didn't want to show my film. They were too busy giving up. Pois nada, estamos xa nunha edición que creo que é a novena, desde fai 9 anos ininterrumpidamente, pois ali polo barrio de Flores, normalmente pola Baixada, pola Rúa Mirto, non? Facemos todos os anos 3 días dedicados ao cine aire libre, non? Bueno, a programación é similar a de outros anos, non? Onde sempre suelen aparecer clásicos. Este ano temos 3 películas, 2 clásicos e unha película do ano 1984, unha película máis recente. O primeiro día teremos Que foi de Baby Jane, unha película de Robert Aldrich. O segundo día teremos 1984, unha película de Michael Radford basada na novela de Orson Welles, que está un pouco, digamos, de actualidade pola situación un tanto distópica que estamos a vivir co tema do COVID. Ese mesmo día tamén, un pouco uns minutos antes de comenzar a película, teremos unha sesión de videopoemas e un pequeno recital dun poeta local de aquí do Carballiño, de Kiko Valeiras. Ese último día, o xoves, pois imos a pechar con outro clásico, este xa un pouco máis antigo, do ano 53, que é O home do brazo de ouro, non? Unha película do Otto Preminger que no seu momento pois se atreveu a facer unha película bastante transgresora para a súa época. Hoxe, ademais, comezamos a emitir un novo programa de entrevistas da man da nosa compañeira periodista María Muleiro, que se chama Acotío. Acotío, porque María vai a estar a diario con todos vostedes falando cos protagonistas da actualidade das comarcas do Carballiño e do Ribeiro, tanto de política, de cultura, do deporte como de sociedade. E hoxe a estrea será co secretario do Cineclub do Carballiño, Ricardo Paz, con que falou, lóxicamente, de Flores de Cine e de outros proxectos que teñen pensado poñer en marcha. As culturais e as non culturais, en ser, creo que o que temos é que intentar contribuir fundamentalmente a dúas cousas, unha a que siga existindo cultura e dúas a, entre comillas, volver a normalizar un pouco a situación, non? E por que non, é dicir, contribuir incluso a un reactivamento da economía, porque vai a ser necesario, é dicir, o sea, todos temos moi claro que evidentemente as medidas sanitarias son imprescindibles, pero ao mesmo tempo é necesario que nos plantexemos que todo isto ten un pouco que seguir, non? Entón, bueno, imos intentar facer algunha cousa máis, non? Tanto en colaboración, o millor, con outras entidades, como tamén incluso co Chamos Solamas, pois imos intentar colaborar para que poidan estrenar unha película que están rematando. Bueno, imos ver se podemos facer algunha cousa tamén nas aldeas, ¿no? Que nos parecía interesante, porque é un sitio máis ou menos fácil de facer, ¿no? Inda que non teña, digamos, inda que non atrae a moita xente, pois sí que atrae a persoas da zona. E despois imos intentar empezar xa aquí no auditorio en setembro, a principios. Este ano temos en ese sentido, digamos, un pouco máis de presa por volver, non? Normalmente non sempre volvemos ao rematar as festas de setembro, non? As piscinas municipais do Carballiño continúan coa súa actividade nesta nova normalidade e nos indican que con moita responsabilidade por parte dos usuarios. As instalacións das piscinas municipais do Carballiño continúan con afluencia moderada de xente dende a súa apertura fai case un mes.
Destacan, sobre todo, a afluencia de xente nova e familias con nenos e tamén algún que outro estranxeiro. Unha das traballadoras das instalacións, encargada da venda de entradas, asegura que a resposta da xente é boa, aínda que pensaban que habería máis medo. Pois a verdade é que pensábamos que iba a ir peor do que está indo, porque pensábamos que a xente iba a ter máis medo, así, pero, bueno, ao principio como que lles costaba vir, ora xa veñen sempre, os de sempre é bastante, o aforo ainda nunca se completou, basicamente imposible. Este año que fixemos foi estruturalo todo por parcelas, máximo 4 persoas por parcela, e o uso de mascarilla é obligatorio se quere subir a cafetería, salir e ir aos baños. Os baños reducímolos o máximo posible, según o que nos dixo Sanidade, e tamén están reducidos tanto o vaso grande como o pequeno e o aforo total do terreo. Ademais, lembramos que os cursos de natación quedaron suspendidos por motivo das medidas tomadas pola dirección das instalacións para garantir a seguridade. Con respecto ás medidas de seguridade, os socorristas destacan o bo cumprimento dos cidadáns e aseguran que apenas teñen que chamar a atención por distanciamentos nas parcelas. A verdade é que a xente está se portando bastante ben, mellor do esperado, e nas parcelas sí que a veces temos que pedir á xente pois que meta as súas cousas ou así, pero en xeral que as medidas, bueno, a distancia sí que é un pouco máis complexo na auga, por exemplo, os nenos móvense bastante, pero, claro, aí xa cada un é responsable dos seus actos, pero a verdade é que a xente está se portando moi ben este ano, sí, entenden todo perfectamente, o tema de que non se poden traer pelotas, por exemplo, churros, por o tema de que os morden, e todo eso, pero a verdade é que estamos moi contentos coa xente, sí. Sí, a verdade é que este ano está vindo menos xente que a outros anos e por o tema do aforo non hai problema porque é iso, nunca chegamos ao máximo permitido porque esta piscina ten un aforo bastante grande xa outros anos e este ano ca reducción tamén sigo tendo, ou seja que non hai problema ningún nese aspecto. Hoxe 14 de xullo é o Día Internacional de alguén moi parecido a nós, o chimpancé. Dende o 14 de xullo do 2018 celébrase o Día Internacional do Chimpancé. A finalidade de facer un tributo a esta especie de primates é amosar que se atopan en perigo de extinción. Tamén para amosar a necesidade de aunar esforzos para a súa protección e conservación, xa que a amenaza a que se enfrontan é a perda do seu hábitat. As cifras oficiais contan actualmente 350.000 chimpancés en estado silvestre no continente africano. E fíxense nesta cifra, hai 100 anos había entre 1 e 2 millóns de chimpancés. Suben moi lixeiramente as temperaturas para mañá no Carballiño, ata os 31 graus as máximas e 13 as mínimas. Os ceos estarán completamente despexados. En Ribadavia tamén subirán as temperaturas máximas ata os 34 graus e as mínimas baixarán ata os 14 graus de temperatura, intervalos nubosos pola mañá e tarde solleira. E coa predición meteorolóxica rematamos este informativo e lles invitamos agora a que sigan con nos para ver a estrea do programa de entrevistas de María Muleiro, a Cotío. A Cotío porque vai a estar con nos a diario para falar cos protagonistas das comarcas do Carballiño e do Ribeiro. E hoxe, como lles comentábamos hai uns minutiños, vai a estar con Ricardo Paz, o secretario do Cine Club do Carballiño. Vai a falar, entre outras cousas, de Flores de Cine, que comeza hoxe no barrio de Flores do Carballiño. E xa saben, se queren seguir informándose, poden facelo na nosa página web www.badalnovas.com ou tamén na nosa página de Facebook. Que pasen unha moi boa noite e volvemos mañá.